Miguel Fernández, alcalde, que tal, como estamos? Hola, moi bo día, encantado de estar con vosotros. Acostúmbrase xa un a salir aquí ao balcón como alcalde de Lugo? Sí, bueno, a verdade é que como xa levo uns anos estando no Concello, pois, bueno, tampouco é demasiado novedade, neste balcón estuvamos moitas veces en moitos actos públicos, por tanto, bueno, pois é un pasiño máis. Que día recorda neste balcón como un día moi especial? Bueno, pois algún pregón en concreto, que estaba a plaza teigada de xente, con pregoeiros de talla que nos deron unha imaxe da cidade pois diferente e novedosa e, bueno, como foron bastantes veces, pois non teño tampouco un día especial, pero en general recordo pois con moita esa posibilidade en datas señaladas pois dirixirnos aos ciudadanos de forma directa, pois sempre é moi gratificante e moi agradable. En este balcón, lastimosamente, fai non moito tempo as bandeiras ondeaban a media asta por a perda de Paula Alvarellos. Chega vostede a ocupar este posto, dicía no seu discurso, non? Na toma de posesión, dun xeito un pouco agridoce, non? Sí, porque a inmensa alegría de ser alcalde de Lugo, que para min é o máximo que se pode aspirar a todos os que temos vocación de servicio público, ser alcalde de tua cidade e traballar por os teus veciños e veciñas, por únese pois o dolor que nos supuxo para todos esa inesperada desaparición da nosa alcaldesa, da nosa compañeira e da nosa amiga, unha persona que máis en pouco tempo foi capaz de ganar o afecto e o cariño de todos os lucenses, como así lo demostramos nas moitísimas mostras de condolencia que recibimos e que públicamente, ademais, quero unha vez máis agradecer. De feito, cando Paula Alvarellos tomaba posesión, vostede daba ese paso ao lado para deixarlle a ela que gobernase. E hubo moito rumor, moito ruxe, incluso apuntaba que non se levaban ben. A vostede doeulle todas esas conxeturas? Bueno, non gusta, evidentemente, pero hai que respetar a opinión das persoas, non? O feito é que chegamos unha decisión dentro do grupo, dentro do partido, pensamos que en ese momento a persona que mellor capacitada estaba para liderar o noso proxecto de cidade, pois era Paula Alvarellos e, por tanto, eu simplemente di un paso ao lado, pero continuei no equipo colaborando codo con codo e, además, teño que dicir que tiñamos unha relación personal moi cercana e moi fluida. Cando chega este momento, vostede sentía que o partido estaba en certo modo en débeda con vostede? Non, en absoluto, non. Eso foi unha decisión consensuada que tomamos no seu momento, como foi agora, e buscamos o mellor para a cidade, sin ninguna dúda, e seguir liderando este proxecto de transformación da cidade, mellorando a calidade de vida dos veciños e veciñas. Cando Miguel Fernández tomaba posesión como concelleiro hai 10 anos con Orozco, contaba ese Miguel Fernández que iba a estar hoxe comigo falando aquí, mirando para a Praza de España como alcalde? No, de ninguna maneira, a verdade é que a vida é moi imprevisible. Eu cheguei á política de forma máis ou menos casual, creo que o contei ademais no pleno de investidura, porque me chamou o alcalde Orozco nese momento, non estaba na política activa, e a partir de aí, sí, un orgullo poder durante todos estes anos traballar para a cidade, para os nosos veciños, e de ninguna maneira podía sospeitar que anos despois estaría ao fronte dun gran equipo de concelleiros e concelleiras traballando por Lugo. Alcalde, vai estar tamén á fronte da área de transición ecolóxica, tamén debíase obras da Deputación de Lugo. Vai quedar tempo para as abellas? A ver, as abellas teño que buscar tempo porque é unha afección que teño moi arraigada, verdad? Pero, bueno, o que me importa é Lugo e os lucenses. Eu estou, efectivamente, na Diputación Provincial, levando unhas áreas importantes, pero, bueno, a miña prioridade é Lugo, desde logo, e se eu poidera renunciar e pasar algún dos compañeiros da Corporación Municipal a ser diputado provincial, non teñen ninguna dúbida que o faría nese mesmo momento, porque a prioridade é Lugo. Non é posible, por tanto, pois creo tamén que Lugo ten que estar presente na Diputación, e, por tanto, continuarei, pero, desde logo, sin áreas de colaborando en todo o que poida, coa Diputación, co presidente, pero sin áreas de representación, porque eu só me debo a Lugo e aos lucenses, única e exclusivamente a Lugo e aos lucenses. Vimolo tamén que nos seus ratos libres lle gusta botar a partida no bar, todo isto vai quedarnos en un segundo plano, alcalde. Eu creo que organizándonos, pois, se pode facer todo. Pódese traballar arreo, pódese botar moitas horas, pódese xogar a partida, máis complicado será o das abellas, pero en todo caso, pois, postergareino para futuros. Teño que dicir que, directo ou indirectamente, tuvo moitos
moitas persoas que se ofreceron a cuidar as abellas e eu non tiña tempo material para facelo. Agradezo yo, ainda que non vai ser o caso. Non o faría Rubén Arroxo, que nos dixo fai moi pouco tempo que comparten esa afección. Rubén Arroxo é un gran aficionado á apicultura e temos largas conversas en relación a un tema que é absolutamente apasionante. Falábamos da partida, que lle gusta xogar a vostede? O tute de 4, eso despois dun xantar entre amigos, dunha comida tal, de feito, pois cando vou ás comidas parroquiales sempre procuro pois organizar unha partidiña porque, bueno, aparte de divertirse, pasalo ben, é unha forma distendida de relacionarse cos veciños, cos amigos e cos compañeros. Estás perdendo isto de xogar as cartas entre os máis mozos? Sí, empezamos a ter dificultades para que haxa persoas xóvenes que sapan xogar ao tute, e iso eu creo que se perde un acervo cultural importante. Sabe Jorge Bustos xogar ao tute? Pois desconozo. Jorge Bustos é unha persona moi capaz, moi preparada, que vai facer un traballo excelente, igual que o resto de persoas, pois todos os concellos, Pablo Pelmui, Mauri, Ángeles, Ana Velleira, Olga Racomonde, o novo que se incorpora, etc. Pero, bueno, o perfil de tute de entrada non me dá, pero seguro que me sorprende como en tantas outras cosas. Igual hai que ir aprendendo porque Jorge Bustos está claro que está sendo unha das apostas fortes desta corporación, non? Urbanismo, xuventude, deporte, tamén lle vai chegar o concelleiro. El levaba xa a área de xuventude de deportes, que o estaba facendo perfectamente ben, era unha persona moi do deporte, moi vinculado ao deporte, moi conocida, e agora, por formación profesional e enxeñeiro, pois pensábamos que pode aportar moito tamén na área do urbanismo, na área que temos a máis reforzada con un director xeral, con o cual vai a descargar de moito traballo, pero estou seguro que igual co resto de compañeiros e compañeiros que van facer mellor. Hoxe fai unha semana que o tiñemos nos micrófonos de Radio Lugo da cadena SER, remataba a súa entrevista lanzándolle unha mensaxe, dicía, alcalde, por favor, non me quite os deportes non llos quitou, pero urbanismo e tamén xuventude, non? É dicir, non só yo mantume, sino que incluso yo ampliei. Se non quería unha taza de caldo, que tome dúas. Exactamente. Se abre rematando, movimentos migratorios, nova concellería, nova área, isto en que vai consistir? Bueno, unha realidade de Lugo é que temos moitas persoas, moitos colectivos procedentes de outros países, de outras comunidades, por tanto, aí hai unha labor importante de apoio, de integración, e queremos que ten a suficiente solidez e importancia como para dedicar unha área en concreto, non? Para facilitar precisamente esa integración dos moitas persoas que veñen a Lugo procedente de outros países e que temos a obligación de facilitar esa estancia e de que se integren e sean máis nosos. Eso xa se viña facendo, por exemplo, eu cando estuve na área de deportes, sí que desde os clubs deportivos se facía unha integración de todos os rapaces e rapazas que viñan de outros países moi importante. Eso queremos extendelo a outros ámbitos e por eso pois esa aposta eu creo que novedosa, pero necesaria por esa área de funcionamento. Non leva moito tempo no cargo, pero estámoslo vendo a pé de obra. É moi importante estar pegado precisamente á rúa. É moi importante estar pegado aos veciños e veciñas ao que nos debemos e, por suposto, a pé de obra. É a miña forma de ser, de comportarme, de entender a política, por tanto, nese sentido seguirei ao lado dos veciños, ao lado dos colectivos e tratando de ser útil e solucionar eses pequenos problemas cotidianos dos veciños que poden parecer de pouca entidade, pero que para eles son importantes. Para aí creo que temos que facer as grandes obras, proxectos e intervención a nivel global, pero tamén esa cercanía, ese día a día e ese solucionar os problemas cotidianos da xente, que é o que en definitiva fai ter a vida máis doada, máis sinxela e máis feliz. Xa para rematar, que estamos aquí neste balcón da Casa do Concello, mirando cara a Praza Maior. Hoxe chove para variar aquí no noso Concello. É igual, chove, deixa de chover, temos unha ciudad magnífica, espectacular, de que temos que estar moi orgullosos e nese sentido imos traballar. Eu creo que temos que moito do que presumir, sin desmerecer a ninguén, pero temos que afondar nese sentimento de Lugo, de cidade e de orgullo. En ese sentido tamén penso traballar, que nos sintamos moi orgullosos dunha cidade que é extraordinaria e maravillosa, que temos que seguir mellorando, unha cidade de moita calidade de vida, unha cidade donde sea agradable vivir, pero tamén unha cidade de oportunidades laborales e de que a xente poida levar adiante os seus proxectos de vida e os seus proxectos de emprendemento. Pois Miguel Fernández, alcalde, un placer. Moitas gracias e a súa disposición. Hasta loguiño. Venga, moitas gracias.